pequeños, ¿Estáis todos preparados? Sí. ¿Estáis todos listos? Sí. Chámome Anxo Moure, son de aquí esta aldea é onde naceu meu pai. Non prenda el lume, non prenda el lume, non prenda el lume, planta. Na explosión do ecoloxismo dos anos 80 creamos un grupo ecoloxista, eu sempre fui creeme subido a estas cerdeiras, pero un grupo ecoloxista tamén moi vinculado ao mundo da cultura. Ese grupo ecoloxista tamén levaba aparellado un cineclube que se chama Os Papeiros, porque a min realmente moita da conciencia que podo ter, da sensibilidade, tamén me veo polas salas de cine. Empezamos o cineclube, sempre en colaboración coa Federación de Cineclubes, un xeito moi fermoso, non? Eu iba con un proxector de 16 milímetros, proxectando a Mama Asunción de Chano Piñeiro, pois por parroquias, por escolas, proxectábamos de Jesús Alá, proxectábamos Gran Ditador, proxectábamos moitas pelis e creamos unha semana de cine e medio ambiente, incluso chegaron a entregar uns premios que chamaban Lobo de Cinema, ao mellor traballo audiovisual sobre o medio ambiente. E co paso dos anos, pois tamén nos fomos asentando aquí como familia e creamos un proxecto xa pedagóxico para que viñeran aquí escolas, a construción dunha casa encima dun árbore, e despois ao ver este pallar, pois, como todos temos no corazón, os da xente da miña idade, temos no corazón o Cinema Paradiso, que realmente reflexa o que eran os cines de Chantada. Nos criámonos en Chantada, chegou a haber 8 cinemas. Pensamos en unir as butacas vellas, que sabíamos que estaban por aí, unhas vegas vindo un contenedor, e unir o crear un cine aquí dentro dun pallar. E sobre todo nun proxecto comunitario, non? De xente que veu de todos os lugares a limpar o pallar, a atar as butacas, a crear a pantalla. E, pois, a partir de aí, que para, pois, non sei, dentro de pouco cumprirá 10 anos, empezamos a proxectar, e, bueno, pois, a verdade é que Palleiriso, Paradiso, tristemente moita xente, que a min doeme na alma, non? Que moita xente xa non viu Cinema Paradiso, non? E aí naceu, entre as pallas, Cinema Palleiriso. A mí me parece o tema do pallar, eso é a grande recuperación. Aquí, antes de existir o cine, probablemente, antes de existir a palabra cine, antes de existir a industria cinematográfica, pois aquí xa había cultura, había conversa, había baile, había cantiga, había pandeiro, había pandeireta, había xogos, había de todo, non? Había contos, historias que se contaban aquí, e me parece que gústame moito xogar ca idea de que aquí se apilaban alimento para o inverno, non? Para o gando. Realmente é xogar moitísimo, que eu así xogo, sobre todo cos nenos, de que a cultura e a defensa do medio ambiente e o medio ambiente propio é alimento emocional. Os contos hai que comelos, porque os contos alimentan. O cine hai que comelo e a música hai que comela. Eu moitas veces digo aos nenos que cando vou a un concerto afago así, estou comendo, porque iso é un alimento emocional que nos pode levar a lugares a ser mellores persoas, a ser máis felices, pero témolo que entender como alimento, non como consumo. Aquí son xa máis de 5.000 persoas as que pasaron, proxectos que eu creo que absolutamente de todo tipo, musicais, poéticos, teatrais, proxectos, pero incluso tamén, e iso que máis me gusta deste proxecto, é a diversidade do público, porque xeralmente a cultura está centrada nun determinado público que ten acceso á cultura. Bueno, o concepto cultural, para min, moitas veces, ten máis cultura pois unha persona que sabe dos regos, dos apeiros, que sabe da sacha, que sabe da renda, que sabe de cousas que se perden, non? Que unha persona que sabe de Pasolini, que poden haber as dúas cousas. Entón, me parece, pois mira, aquí, desde bebés máis lactantes, que aquí teñen vido, a Asociación de Lactantes, ata presos do cárcere de
de Lugo, de Bonxe, que me parece espectacular. Persoas con discapacidade, a nenos da aldea máis pequeniña do mundo, que é a primeira excursión que fan co seu cole, que é a primeira vez que ven unha película de cine. Entón, esas cousas hai que valorarlas tamén no eido cultural. Os esforzos económicos, moitas veces, das institucións están centrados nos grandes auditorios que ademais teñen un gasto enerxético salvaxe, teñen un gasto económico brutal e, sobre todo, a diversidade. Unha señora que nunca falta. É unha señora de 94 anos, a señora Alicia, a señora Sira, a implicación con xente de aquí. E, sobre todo, tamén me gusta moitísimo o tema de que é aberto a flexibilidade. Aquí non hai un programador, senón que é unha persona que dice, mira, apetéceme pasar este traballo, facer aí, e nós sempre está aberto. Entón, dos mozos tan guapos como a vos, sabendo cantar e bailar, subide de balde. Eu creo que un cinema, eu diría, social, non? Un cinema aberto a toda a sociedade, un cinema, non sei como se podría, comunista, ou non sei como se podría chamar, un cinema revolucionario. Isto é todo reciclado, que encontrei ali tirado. É así, porque aquí tú intenta poñer unha película no Festival de Cannes ou chama a un teatro ou a un cine. Mira, teño esta curtametraxe. Que che van decir? Bueno, vale. Pero tú imagina que aquí, claro, o problema tamén é o concepto da persona que fai unha curtametraxe que a mellor pensa que é máis digno proxectala en San Sebastián, no Festival de Cine, ou proxectala aquí. Para min, non. Para min é máis digno proxectala aquí. Temos moitísimas anécdotas. E, de feito, por exemplo, eu digo que o ano pasado fixéronse aquí 5 festivais de cine, que non se chegouse a facer nun día solo 2 festivais de cine. Nun día se fixo hasta as 8 da tarde o Sacra Festival, concurso de cine que había aquí, e ás 8 empezou o Cannes extendido, que é o Festival de Cannes, que se pasou por todos os cineclubes. As persoas que asisten aquí a proxeccións, eu teño visto xente chorando da emoción dunha directora de entrar e poñerse do que lle emocionara. Ou un señor argentino decir que tiña ido por todos os teatros do mundo, que este era o máis singular. O concepto é que Galicia sigue completa e absolutamente divorciada, sobre todo a nivel cultural, do que é a súa raíz. E parece como se fora menos, ou se fora friki, ou se fora, mira que simpáticos, estos que están facendo aí. E non é o problema de Galicia, o problema das institucións tamén. O problema das institucións que queren concentrar, e de todos os partidos, queren concentrar casi toda a súa política cultural nos graneiros de votos, que son as cidades, e a costa, e a contorna moi poboada, non? E a despoboación, pois, non lles importa. É o que penso eu, sempre digo, é o que penso eu. O concepto de cultura rural sí que hai cultura. Para mí, cultura é o que unha conversa a cultura. Que non haxa, o sea, Chantada, por exemplo, un pobo de 8.000 habitantes que non ten unha obra de teatro profesional en todo o ano, non? Entón, o concepto eu creo que é ese, non? É que somos residuos, non é que non haxa cultura. É que non hai comunicacións, porque, por exemplo, que queres coller un bus a Santiago, tes un bus solo. E entre Lugo e Ourense, dúas poboacións de 100.000 habitantes casi, hai exactamente tres frecuencias de autobús. É un drama, e ademais é un drama que vai... Eu, como contacontos, levo máis de 30 anos contando contos, e se me dicen a min que é o que máis te impresiona, e eu vin desaparecer o mundo. O sea, o colexio de Vilardíez, o colexio de Carballido, o colexio de Calvos de Randín, o colexio de Lobeira, o colexio de... Son colexios que eu vin desaparecer, onde había vida, onde había... Polas aldeas pasaron fames, guerras, gripes, como a do 18, e a xente seguiu vivindo. E neste momento, o drama galego é o drama do despoboamento do rural, pero é un drama cultural. E é un drama que, claro, aquí non te ofrecen nada. Aquí non tes cine, non tes... Isto non é a solución é unha implicación social por parte das administracións. Queremos pan, vale, queremos axudas, pero queremos rosas. Que son rosas? Queremos que alguén que teña un representante público de algunha administración apareza por esa porta
e diga, veño ver o que facedes, porque aquí nunca apareceu ningún alcalde, ningún concelleiro, ningún diputado, non apareceu nunca ninguén. E mira que aquí tense feitos festivais de música como Son Labrego. O máximo que fan é un absurdo anuncio que se chama Ruralízate, que o poñen porque saben que non ten impacto ningún e que saben que é un modelo que xa non ten ningún sentido. Isto habría que empezar dende cero, habría que empezar dende as televisións, os medios de comunicación, as escolas. Entonces, as rosas tamén é importante. As rosas é que estedes vos aquí e que lle dedes dignifiquedes. Non que veñades como ven moita xente da televisión de Galicia, que veñen moitos. Mira que cosa máis bonitiña, ou máis loquiños, ou máis... Ese que está un poquito mal da cabeza. Non. Parece que somos frikis, e non somos frikis. Eu, de toda a xente que pasou por aquí, que pasaron centos, todo o mundo veu con o objetivo de dignificar o seu traballo tamén, porque tú se traes aquí o teu traballo, estálo dignificando. San Sebastián é como un consumo rápido, ves, marchas, pero aquí é unha conversa, un café, unha aventura, xa chegar hasta aquí xa é unha aventura, é poder estar despois, escoitar as árbores, sentir a chuvia mentre estás vendo unha película, hai pallares por todos os lugares. As solucións tamén teñen que ser a longo prazo. Isto nos aportamos, nos non vamos salvar nada, nin vamos a cambiar nada con este palleirizo, pero tamén temos un concepto moi importante, que é o concepto de divertirnos. A min, nos divertímonos. A min unha das mellores novas deste último ano é que daqui naceu un proxecto que xa está formado, que se chama Aldear, que é un conxunto de persoas que teñen proxectos pequenos no rural e queren que por ese rural circulen a iniciativas, pois que pode haber unha música clásica. Eu, por exemplo, aquí, o ano pasado, veu unha cousa que só se fixo en Coruña e aquí. É a danza butó. Pois aquí veu un rapaz brasileiro xaponés que fai o butó. Eu eso agradezo, non? A xente que ten unha especie de sensibilidade. Frikis ao menos son os outros, os que se visten de payasos, non vou decir, por toda a honra dos payasos, pero que se visten de colorines para recibir un premio María Casares que non o conoce ninguén, ou un premio Mestre Mateo, e van aí e dicen todo pagamos nós. Ademais, isto fai 50 anos que non había nin os Goya, non había nada, había pallares, nin os académicos. A min eso de que se chaman académicos eles mesmos, somos académicos. Vale, pois aquí somos académicos da palla tamén, esta é a Universidade do Pallar. E nos vamos dar, de feito, hai un proxecto que teño precioso, que foi de verdade emocionantísimo, que facemos os premios eu mesmo, non? Entón, é un premio que te das a ti mesmo. Entón, nos xuntamos aquí, pois, me apetece darme a min un premio. O sea, un día unha señora aí dixo, pois eu dome un eume, porque polo que levo loitado como mestra, porque parece que só hai premios para determinado sector cultural, non hai premios para a mellor camareiro, camareira, o mellor reponedor o mellor labrego, non, hai premios para un determinado modelo, que iso é clasismo, iso é o mismo que fai 50 anos ou 100 anos eran clasistas, había os nobles e os plebellos, e no mundo da cultura hai os nobles e hai os plebellos, e os nobles, os plebellos, lle pagamos as fiestas. A cultura en Galicia é cultura que vive do asistencialismo. Todos teñen unha cousa, que é isto. A frase toda é esta, de todo o mundo, se xa a dereita, se xa a esquerda, é pedir unha subvención. Pero que pasa? Pedir unha subvención... É xa outra discriminación, primeiro. Tens que ter case unha oficina, tens que dedicarte case con un personal para pedir subvencións. Estás en competencia completamente desigual, mas se vives nunha zona como esta que non ten cobertura, que non hai cobertura, e está claro que as grandes produtoras que hai en Galicia, pois son as que van copar as axudas. Todos nós tamén temos que facer no mundo da cultura unha reflexión, non? Cantadora que ven, cantas que... Todas estas cousas non nos fai caso ninguén, e de que despois todo o mundo fala do que defendemos nós, non? Nós creamos, xunto co meu fillo Brais, e co músico Servando Barreiro, un proxecto que se chama Cuco. Cuco é Cultura contra o Cambio Climático. Cuco é, eu, en vez de ir a un colexio, coller o meu coche, irme a un colexio, eu collo a miña bicicleta, a doblo, a meto nun autobús e vou, e despois a mellor fago 10 km, 15 km en bici, cando son colexios. É disminuir a nosa pegada de carbono no noso desprazamento, non? E fomentar
que a xente se dé conta de outra cultura posible. Esas bicicletas as cargamos con libros sobre educación ambiental, sobre medio ambiente, as levamos ás playas, as levamos aos parques, as levamos aos bosques, as levamos a todos lados, non? Instalamos onde queiran. Ademais deso, ahora xa temos a cinecleta, que é unha bicicleta destas que leva un proxector e que proxecta as nosas curtametraxes, porque nos no Pallerizo tamén temos un grupo de curtametraxes que se chama Casa Enchantada. Entón facemos curtas. Temos a titiricleta, que é esa se ve aí, que é unha bicicleta de Alemania que nos regalaron nun cole e que a convertimos en dous escenarios de títeres. Temos tamén un nubinete, que é un patinete con forma de nube. Facemos sempre desenchufados, quer decir que non levamos amplificación, porque estamos tendendo moitas veces na animación infantil, se está tendendo a amplificacións, bases sonoras, ruído, luces, o sea, estamos, miña muller ten unha frase que me parece preciosísima, que estamos panoramizando a infancia. Panoramizando é que queremos facer pequenas panoramas, xa, para que non é malo, pero un día estábamos vendo un concerto de un grupo moi famoso galego infantil e estábamos con 3 mestras e había casi 15 personas con sonido, con todo, e decía unha mestra, unha especialista, e dice, isto é todo o peor para un neno, porque primeiro ten que mirar para arriba, están moi altos, despois non sabe a quen atender, os nenos necesitan cousas sinxelas, pequenas, diminutas, frágiles incluso, para sentirse frágiles con elas. E eu creo noutra cultura, a cultura de que chegas a un sitio, hai 3 nenos e lles contas a cultura do pallar. Aquí non esperaban a que houbera 100 personas, non. Aquí ven unha persona, os proxectos que se fan aquí son proxectos a demanda. E que a mí me ven unha persona, como me ten visto, apareceme un señor ás 6 da tarde ou ás 10 da noite, e me dice, mira, eu digo, non te preocupes, o que non me costa nada enchufarche o cine, eu enchufo o cine, sabes? Home, eu se non estou, tal, pero... Eu, por exemplo, traballo moito o tema das barcas do Miño, da recuperación das barcas tradicionais que están desaparecendo. Eu sempre digo, mira, a mí non me facedes caso, porque me parece un día, un de Madrid que vos trae as barcas do Retiro, que se están retirando do Retiro, xa chamadas a toda a prensa para dicir as barcas do Retiro estarán en el río Miño. E hai colas, e é Batuxo, Gamela, Barca de Dordas, Barca de Paso, Barca da Pousa, que xa están datados no inventario do Marqués da Ensenada, que se leva desplazando a xente. Eso, nada. Que hai? Catamaranes, motos náuticas, que ese é un modelo cultural para... Non. Cantas axudas reciben estas barcas? Ningún. Cando desaparece un batuxo, que é como se chama a barca, que además é moi plástica, vai unha persona clavando unha vara no fondo do río, preciosísimo. Se desaparece un batuxo do río, estánse perdendo miles de anos de cultura. No tema das xacias, a cultura do realismo máxico galego desaparecía por completo. Aquí, mira que eu interpreto o papel, aquí só interesa o apalpador. A cultura forestal tamén é dramática. Aquí nadie sabe que é un teixo, un freixo, unha ciñeira, un buxo. Non, eso é cultura, desde calquer punto de vista, eso é cultura, tan digna como a outras. Non? A cultura ten que ser vanguarda. A cultura sempre foi o elemento que fixo evolucionar a sociedade cara a aspectos moi positivos. Gracias á cultura se evolucionou para denunciar as injusticias, para denunciar os machismos, para denunciar todo. Gracias á cultura. E neste momento o ser humano ten un reto. E é un reto moi importante. É un reto cultural. É un reto de sensibilizar a xente para que ame a terra. A cultura ten que facer a un ser humano que sepa convivir, que se sepa preocupar polo futuro, polas persoas que están con el. Eso é cultura. O resto, eu xa non sei se chamarlle industria ou consumo, ou non sei que chamarlle. Pero esas cousas son as que hai que levar a reflexionar. E a cultura ten que ser a clave para que evolucionemos, para que sexamos máis conscientes. Por eso, proxectos que facemos aquí, pero tamén facemos na Chousa, esa de Carballolandia, ou na Chousa, que son concertos ali no medio do bosque. Non hai auditorio en Galicia que teña mellor escenografía que un bosque. Non hai. Non podes encargarlle o mellor escenógrafo do mundo. Non o vai conseguir. O bosque é algo vivo. O teatro nudista, que era nunha praia nudista, pois contar contos ali. Buscar novos modelos culturais, de raizamento ca terra, ca natureza, todos ali no medio dunha praia, non contos no medio dunha barca. O resto dos auditorios, a min os auditorios é que non, case que este manía, porque además fago unha metáfora sempre, que non lle gusta a nadie, pero é así.
Os auditorios están feitos do mesmo cemento que se fan as cárceles, moitos deles. Os auditorios é encarcelar a cultura. A cultura quere estar fora, que me parece moi ben, que chove, que tal, que hai que meterse. Eu vou aos cines, vou aos teatros, todo. Pero creo que tamén se pode repartir equitativamente, non? Isto está construído por moitísimas persoas que aportaron as súas ideas e que aportaron cosas. Entón, a clave tamén é esa, non? Que todos poñamos ideas e que ao mellor me encanta a túa idea e eu poida asumir a túa idea, porque todas as ideas que teño eu están inspiradas noutras ideas de outras persoas. Porque a cultura é algo que é beber de outras fontes. É que a nosa sociedade está enferma deso, o capitalismo, a competitividade, porque ao fin na cultura é pura competitividade, os premios son pura competitividade, a escola é competitividade, entonces é como se te lavaran o cerebro para que sexas un esclavo do capital, cando mellor aquí se é tan feliz ou máis que nunha cidade como Madrid, e aquí además tes o mellor as mesmas posibilidades, se te montas Pallares con cine, de ter unha cultura. Eu emocionome porque tamén o que fai falta é ter paixón nestas cousas, non? E moitas veces a min vexo falta de paixón, hasta vexo grupos que son como funcionarios, que van, tocan, marchan. Eu creo que hai que tirar alma no conto, hai que tirar alma no teatro. A cultura ten que romper a parede, eso me dice o meu fillo Brais, dime, é que tú non é que contes contas, é que tú estás ao mesmo tempo sentado con eles, disfrutando, e estás, o sea, eres eles, que eso é importante, empatizar, romper esa parede, non, que se chama no cine, a cuarta parede, non sei como se chama. Porque, mira, eu levo máis de 9.000 sesións de contacontos. Traballo moito cas editoras, e de verdade, xo xuro, eu cada vez que conto un conto, ainda son máis feliz, é un reto. A mí me ten dito algún profesor, eu sei que a clave é que tú o pasas mellor que os nenos. E incluso digo eu son malo, porque eu non teño moita calidade, pero eles ven que estou disfrutando tanto, e estou pasando ben, vamos a pasar ben con eles. E tratar a cada neno como se fora a persona máis importante do mundo. O sea, me ven un neno e como se fora o conselleiro de cultura que está aí mirando, non? Entonces, eso é a clave, non? Sobre todo, o público, porque no Pallar todo o mundo era igual, non era aí ven un que lle pagamos tal e vamos estar todos, non, senón que cada un aportaba o seu. E iso é o que eu busco, non? Se mañá, porque se pecha Palleirizo, pois non vai pasar nada, pero se demostrou algo, que un día, unha tarde estuvemos tres aquí. Eso xa quedará para toda a vida, para a eternidade. Seremos eternos. Dende a humildade, dende o pequeno, onde queres, pero hai que soñar, temos que soñar. E soñamos que estamos nunha barca no medio do río tradicional, que contamos un conto. Soñamos que estamos contando contos, eu que sei, nun barco, no medio do mar, nunha praia, nunha illa, nunha cárcere, ou non contar contos, soñamos que vamos facer Carballolandia, ou que contamos encima dun árbore, son cousas que Chaplin é a película que estamos poñendo esta semana, El Chico, que, o sea, para min 100 anos cumple El Chico, que Chaplin no Palleirizo, eso é un dos cumios da cultura no Palleirizo. O sea, Chaplin, que ese Chico foi por moitos cines de moitos mundos, está nun pequeno pallar, nun lugar perdido do mundo, e cunha proxección pequeniña, mellor para 5, para 10 personas. Eso é a cultura universal, a eternidade.